Unha vez que temos os datos limpos e preparados, comezan os primeiros pasos de análise. Comeza a análise previa. O objetivo da análise previa é coñecer como son os datos, as peculiaridades que teñen, observar as pautas e mediras en algunha maneira. Basicamente, obter unha información sobre a estrutura dos datos, aínda sen aplicar técnicas complexas. Basicamente, o que se aplican son cuestións de estadística descriptiva, como gráficas ou cálculo de parámetros, e algúns contrastes para confirmar se teñen ou non algunha das propiedades que necesitaremos para aplicar as técnicas. Comentaremos un pouco como repaso algunhas das gráficas que se poden ver cando facemos análise gráfica. Imos comentar para as variables cuantitativas, que son as que entran neste primeiro tema, deixando as variables cualitativas para o seguinte. Os gráficos separanse e úsanse en función do tipo de datos cos que traballamos. Son ser distintos para variables continuas que para variables discretas. Estes son os tres gráficos típicos de variables continuas. O histograma, que separar ou agrupar os datos en intervalos e representar os intervalos por unha barra. As densidades, que é aproximar un histograma como se as amplitudes dos intervalos tendesen a cero. A aproximación desta gráfica, deste histograma, sería esta densidade. E finalmente os diagramas de caixa, que é representar os puntos importantes da distribución dos datos. A caixa é o 50% central, a liña do medio é mediana, por encima un 25%, por debaixo outro 25% dos datos. Isto debería ser o máximo dos valores considerados non atípicos, o sea, dos que entran dentro do esperable para a distribución dos datos. Se algúns se apartan moito do que é o comportamento xeral dos nosos datos, aparecen en forma de puntos e son os que se consideran atípicos. Ben, todo isto xa é repaso da estadística 1, por tanto irei un pouco rápido. Para variables discretas, o equivalente ao histograma é o diagrama de barras. Unha barra para cada un dos valores que atopamos. Aquí, en principio, están colocadas letras. Isto sería unha variable cualitativa para calquera delas, pero as gráficas que sirven para variables discretas tamén sirven para cualitativas. De aí que aproveite estas gráficas que teño do outro lado. Diagrama de barras. Cada un dos valores colocamos unha barra ca frecuencia que lle corresponde. O mismo diagrama de puntos, só que en vez dunha barra colocase un punto cas frecuencias que lle corresponden. O valor E menos o valor D, C, etc. Diagrama del sector, moi usado, aunque non é o máis recomendable desde o punto de vista de análisis estadístico. Diagrama de sector reparte un círculo en sectores en función da frecuencia relativa que teña cada valor. Normalmente non se recomenda porque é máis difícil apreciar as diferencias con diagrama de sector que con diagrama de barras ou con diagrama de puntos. Como análise, calquera destes dous sería máis apropiado. Isto aparece por todas partes, porque queda moi ben. Simplemente, cando se fai un informe, ponse. Por iso se ve tanto. Todas estas son gráficas para unha sola variable. Que pasa cando temos dúas variables? Pois o máis habitual é un diagrama de dispersión. Unha variable no exe X e outra no exe Y. É un punto para cada individuo. Isto é habitual isto sería típico de dúas variables continuas. En caso de discretas, o problema é que aparecen cada punto con frecuencia maior que 1. Sería esta situación. Aquí o que se representou é un diagrama de burbulla. É o mismo que un diagrama de dispersión, pero asígnase a cada punto un tamaño en función da frecuencia que lle corresponde. Pero como concepto é o mismo.
Isto suele estar, a diagrama de burbullas suele estar máis asociado a variables discretas ou incluso continuas que agrupadas en intervalos, e o de dispersión a variables continuas, aunque tamén se pode ver para variables discretas. Con máis de dúas, por exemplo, a matriz de dispersión. A matriz de dispersión non é máis que unha combinación de diagramas de dispersión. Relación entre variable 1 e 2, aquí. Entre 1 e a 3, aquí, é esta gráfica. E podes analizar así cada unha delas por cada par de variables por separado, podes ir observando. Outra gráfica con máis de 2 variables, os correlogramas. Isto xa é unha gráfica particular, porque o que está representando é a correlación entre pares de variables. Aquí teríamos 4 variables, vese que a correlación é a máis alta, o sea, 1 é de cada variable consigo mesma. Despois, canto máis cerca estean a este color, maior será a correlación entre cada par de variables, entre a segunda variable e a primeira, entre a primeira e a segunda a mesma, etc. É unha matriz de correlación, pero representada gráficamente. Isto é o mismo, sigue sendo un correlograma, solo que posiblemente sea máis visible, posto que vese claramente que a variable 1 e a 2 están máis relacionadas que as demais, e que a variable 4 prácticamente non ten relación con ninguna das demais, porque colocan un sector en función do tamaño do sector, en función da correlación entre as variables. Unha vez feita a análise gráfica, calculanse parámetros. A análise gráfica é unha forma moi áxil, moi rápida de ver as pautas que teñen os nosos datos, pero non checa con eso, senón que debemos calcular parámetros que nos den un valor exacto, porque a gráfica pode ter unha interpretación relativa. De aí que, como referencia, cando se comente, cando se presenten os resultados, o que se dá son os parámetros. As gráficas son a primeira aproximación, é unha información moi rápida, pero os parámetros deben confirmala o que nos den as gráficas. Que tipo de parámetros? Ben, xa sabemos, medidas de posición, aritmética, mediana, cuantides, máximo, mínimo, etc. De dispersión, de forma, asimetría e curtose, e tamén, que ainda non coñecedes, medidas de concentración ou reparto, como se reparte unha variable entre un conxunto de individuos, que veremos neste tema 1. E que unha das medidas que se usa máis frecuente é o índice de Gini. Unha vez temos as medidas, contrastes, inferencia estadística. Os contrastes, para coñecer a estrutura dos nosos variables como son habitualmente tipo bondade de axuste, e contrastan o que aquí medimos, ímolo contrastar con estes test. Os típicos, contraste de normalidade, Shapiro-Wills, Kolmogorov-Smirnov, Kharkevera. Bondade de axuste, tamén para calquera tipo de variables, sobre todo discretas, o test Chi-Quadrado. Despois, se temos varios conxuntos de datos e queremos comprobar que son homocedásticos, que todos teñen a mesma varianza, Brespagan e Leven. E de autocorrelación, veremos en econometría que é eso do Ruin-Wasson. Co cal xa temos os 3 pasos da análise previa: representación gráfica, cálculo de parámetros e contrastes eses parámetros para confirmar as propiedades que teñen as nosas variables.